María Pequeniño, un libro pequeniño eh, con dibuxos, pero non por eso menos importante ou menos interesante. Mais Mira, ben... vou te dicir unha cousa. Non pensei que nun libriño tan pequeno se puidese falar de tantas cousas, se puidese traer tanta información. Mira, titulas a detective peregrina e insólito caso Antón Fraguas. Bueno, xa empezamos cos detectives eh, que xa sabes que, que é o meu preferido. Eh, cos detectives e empezamos, pensei que ibas a decir outra cousa. Dixete, xa empezamos, pensei que ibas a decir xa empezamos cas letras Anton, galegas. Con porque... Anton Fraguas. Con <laughs> <laughs> bueno, bondo pues, eh, O autor é Enrique Mauricio, as ilustracións son de Carlos Taboada. E a detective peregrina, ou como lle gusta ela, a detective Cachame. P. A detective Ay, P. E o seu amigo Roque. Bueno, pues, eh, hai un cartel na súa vila que fala dun serán. serán. son as, as festas que se facían así a final do día, en plan foliada. Non? E entón van ali, pero resulta con que se atopan que non hai ninguén. E entón falando así con alguén, pues, dín, bueno, é que estas cousas perderon, igual que os oficios antigos. E entón, pa empezar, trae primeiro eh, recollidas, en concreto, do, do cantigueiro de Cotobade, que foi unha unha recolección que, que empezou Antonio Fraguas cando estaba no instituto uh -huh. de cantigas, entón trae para empezar varias cantigas deso. De despois, falando deso, de ves aportación o cancioneiro de Cotobade, que ten 992 pezas, e fala deso. De e de pezas cañecidas, non? Sí, despois fala, eh, empeza falando de Antonio Fraguas. A vida de Antonio a, a, a Fraguas. A, conta de, do cancioneiro, uh -huh. enfían por aí con Antonio Fraguas. E Antonio Fraguas eh, estudou e fixo investigación sobre moitísimas, moitísimas. cousas. Entón fala do Museo do Pogo Galego porque foi, e foi un dos promotores, un dos promotores, pioneres, dos promotores. Entón e fala moitas dos das cousas están no no museo. Claro, por eso. fala dos oficios representados no Museo do Pogo. Eh, fala do entroido, porque Antón Fraguas tamén escribiu de sobre de os entroidos galegos. este home escribiu de todo, de, de todo. Interina. Entón aí pasamos aos oficios antigos. Eh, vai falando de moitos oficios e ao final volven a foliada e a outras claro, coxinhas. rematar con festa, como, non? Así no? que, para o libriño pequeno que é, fala de moitas, moitas cosas, nos cosas. fala de fraguas, nos fala dos entroidos, nos fala dos oficios, nos fala de distintas cantigas de cantigas populares, eh, de... Eh, é decir, temos música, historia, antropoloxía, eh lingua Eh, de todo eso, de todo bueno, es para nenos, pequenino. sabes, panenos, para nenos, pero bueno, pero, pero creo que poden aprender moitísimas cousas, porque incluso ao final trae unha pequena reseña moi pequeñiña sobre a vida de Antón Fraguas, pero trae vocabulario que utilizan, eh, trae pues, como pequenas actividades para que os rapaces lembren un pouco que leeron e máis para que investiguen eles tamén un pouco arredor temas da tradición galega. É que é que visiten o Museo do Pobo Galego. Sí, pois sí, sí, de, tamén. De, pues sí venos un pouco de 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 guía. Bueno, pois vamos a de, a, a destacar a detective Peregrina eh, o insólito caso Anto Antón Fraguas. Eh, creo que é moi original. Sí, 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 eh, non había visto, non sei, sí, si sí de, sí de outros autores que do, do Día das Letras tamén fixeron un libriño eh, como este... De momento que eu me dé a conta... O sea, como este, como este detective peregrina que traía tantos datos non, pero si sí é certo que hai cousas que comics, similares. De... Bueno, pois pues empezamos, xa podemos empezar no mes neste mes que estamos sin no mes de, de, de Xaneiro. xaneiro. pois pues empezamos xaneiro eh eh con Antón Fraguas, pero con un libriño de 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 banda deseñada, de de, diseñada, de, sí, de conto ser, de eh... de tal. E eh, coa súa figura para os máis pequenos e para nós tamén, que sempre nos gusta, verdad, María? Pois, xa saben, pequeniño, pero moi, moi cheo de cousas.